Bos días ou boas tardes, dependendo a que hora estedes escoitando este pequeno vídeo tutorial. Imos a ver a continuación como cambiar a plantilla da nosa páxina web. Que é a plantilla? A forma na que vemos distribuídas as cousas na nosa páxina web e os distintos colores. Para iso necesitamos permisos de administrador. Imos a administrar e aquí, no lado dereito, construcción da páxina. Vamos a plantillas. Observamos que hai un montón de plantillas, todas as que aparecen aquí. Debemos escoller aquela que nos guste, que bueno, teño que facer fincapé en que Drupal ten máis plantillas que estas, vale? E se vamos a internet podemos encontrar máis plantillas. Si encontramos en internet algunha que non aparece aquí e nos gusta, teríamos que poñer en contacto con Webs Dinámicas para que nos la instalen e poder utilizala. Cal é a que estamos utilizando nós? Pois vamos a buscala, aparece aquí, vale? É a que está marcada aquí, activado, pero marcado aquí este punto que é por defecto, que é a que utilizamos nós. Vamos a cambiarla. Vou cambiarla, por exemplo, por... non sei, vin antes aquí a baixar unha destas de aquí, por exemplo. Esta de aquí que me gusta, vale? Entón, fixado, esta está marcada, pero eu a que poño por defecto esta. Vou abaixo e gardo a configuración. Sempre hai que guardar a configuración. Vale? Entón vamos ahora a CI Popindo e aquí está. Vale? Está cambiada. Ahora vou a volver para xa rematar, para que vexades, vou a volver á antigua. A busco aquí e volvo a marcar aquí, vale? Por defecto. E doulle a agardar a configuración. Tarda aquí un pouquiño, vale? Encargar, encargar. Vamos aquí, que é onde tiñamos a nosa, e doulle a refrescar. E volve a ser aquela que tiñamos. É dicir, cambiar de a plantilla é moi sinxelo, simplemente temos que buscar aquela que máis nos guste ou que consideramos que é máis visible para a xente que a quere utilizar. Un saúdo, esperemos que vos gustara este pequeno video tutorial.